Que tal, señoras e señores? Son as 7 menos 6 minutos da tarde e, como sempre, estamos no Voltas co Prato cociñando en directo, como sempre estamos na Televisión de Galicia. Si, vos podedes cambiar, pero sempre se vai ver o mismo. Vais a ver a Televisión de Galicia. Sempre ides ver esta fermosa cara, estas fermosas cociñas e esta fermosa xente. Un aplauso para a xente que nos acompaña hoxe no Voltas co Prato. Moi ben. Non pensedes que a xente aplaude por gusto, aplaude porque lles digo que vai desgravar na declaración, senón a xente non aplaudía así. Seguídenos, como sempre, en @voltascoprato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque hoxe veñen dous figuras, dous miuras, dous animais. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Xoán Cameixeiras, un aplauso para eles. Dous miuras, Porque figuras e miuras rimaba, entón, por eso dixo. Moi ben, moi ben. Sí. Xoán Cameixeiras, como estás? Engañé hasta a realización, bichos? Engañé a todo A mí o mundo. non, que non sabía ponte iba. Xoán, como estás? Ben, moi ben. Canto tempo xa, Un par de xa. Par de semaniñas. Sí, por aí ande. Pois mira, Pero é tempo, é tempo, A mí justo me está total non parou de chover. Sí. Así que... Tú me na casella metidos frente á lareira. Buah. Sí. Diante da lareira? Sí, como sempre. É a mellor calefacción que hai, a Pero que natural. xa non tes, entón. Que non tes queixo? Ninguna. A min gustame o inverno. O inverno forma parte de Galicia. É dicir, Sí, pero tanto... que hai que chover. Pero tanto Sí, tamén... sí que é certo, é demasiado. Pode ir parando. Pero vamos, que... Xulio, ti todo ben? Eu todo ben, aburrido da... Aburrido da chuvia. Aburrido da chuvia. Mira, tes mala Aburrido, cara... perdido. Tes esa mala cara polla... Faltame vitamina D. Tampouco é que sexas moi moreno, ti tampouco. No, pero bueno, pero... Pero nótalo. Claro, pero por lo menos son más rojo. Sí. Bueno, veña, imos cociñar, señoras e señores, a ver que nos trae Miluca de Bueu. Hola, boas tardes. Chámome Miluca, veño desde Bueu. Na miña casa fan moitas cousas rebozadas, aparte, o sea, calamares, pescada. Entonces quería que fajan unha cousa diferente para mirar a ver como sae. A ver se podo aprender unha salsa ou algo distinto. Mando un saúdo para os netos, a miña filla, saúdos para todo Bueu e bicos. Es que me sube. Aplaudimos ya a Miluca que está contando a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Están poniendo que sube o colesterol, non sei se co rebozao, reboza e goza, que é o título do programa, si sube moito o colesterol. Hombre, máis que a grella, sí. Home, sí, pero va. Pero bueno, tampouco a esto cousa. non é para todos os días, pero No. para de vez en cando. Además, por É moi días de ben. frío É unha hai que facer capa de calor, non? Sí. Hai que facer capa de calor. Que vas facer? Bueno, pois... Non sabe o que vai facer. Sí, eu vou rebozar unhas peitugas. Vale. Pero vamos a facer un adobo moi curioso, rosa, Eh? e un rebozado moi curioso tamén, rosa. Entón vamos ter un complemento. No, o que vamos ter É unha son... peituga ou un complemento. Pantera rosa. O que vamos ter son 350 millóns de especies porque vexo aí que tes moito material. Moito material. Despois xo desarrollo todo, pero mira, isto é o adobo, esta parte o adobo tamén, con isto vamos facer un almohado para rebozar despois. Bueno, temos aquí moita cousa. A remolacha entendo que é para que sexa rosa, non? Moi ben fiado, moi ben. Como sei, Pero Bueno, fixésemos un spoiler. a idea é boa. A idea é moi boa. O sea, a idea é O boa. resultado é espectacular, O resultado non sei. Espectacular. Super crocante, super unicornio, super todo, super rosa. Super crocante, super unicornio, vai fazer Xulio Mato. sí. Moi ben. Pois Podemos peituga chamar unicornio, así. podemos Veña, chamar. va. Veña, peituga unicornio de Xulio Mato, Xoán Cameixeiras. Eu vou facer unhas aliñas con patacas para comer. Sin máis. Ya, verdad. Unhas aliñas ben feitas, as mellores aliñas que vas a comer na túa vida. Aí, Un amoado... Aí, cabrón. Hombre, que cara tanto rosa. Xa verás. Xa verás. Vamos a facer un amoado tamén con algunha especia, pero naturais, con cebola, con allo, Sí. con un Mira, que pouquiño son. de... Bueno, Que son non sei. extraterrestres. Eso que é? Son pinotes. Esta remolacha. Ah, remolachiñas. É natural, como a japonesa. Por favor, Xoán, que acaba, que temos que Bueno, cocinar. e despois vou facer unha salsa barbacoa. Vale, eso moi gusta. rica, natural, Venga. e ademais vou fritir unha pataca. Moi ben. É que é un rebozado sin unha pataquiña. E vai estar moi interesante o Voltas co Prato de hoxe, así que marchamos 30 segundos, como todos os días a publicidade, un anuncio e cociñamos, como sempre, na Televisión de Galicia, no Voltas co Prato. Ata agora.
as 7 da tarde, no voltas co prato, estamos cociñando rebozado. No voltas co prato, sí. O sea, o tema de hoxe é rebozado. Rebozado, é así. E Xulio Mato vai comezar cun rebozado rosa. Vai facer un rebozado rosa. Sairalle ben? Unha fantasía. Unha fantasía, un unicornio quere facer, non? Non, un unicornio porque despois pensei que ten máis cores. Claro, é que Rosa. eu quedei un pouco sorprendido cando dixetes unicornio. Pero Vamos, un unicornio rosa. Vale, un unicornio rosa. Bueno, mira, Veña. vamos a facer as especias para adobar o noso polo. Perfecto. Vale, mira, aquí temos piel de limón, piel de lima e unhos gralas de pimienta. Vale. Sen nada, así. Sen nada, así. Vámonos esquentar un pouco, Cimbraos, vámonos esquentar un pouco porque queremos que Solte os aromas. aromatice, vale? Moi ben. Mira, despois eso vamos a engadir orego e vamos a engadir café soluble. Café soluble. Café. Mira, a ver, espera. Chan, chan. Café soluble. Chan, chan, eso No voltas foi. co prato. Eso foi un Eso foi tonto, non un chan, chan. sí, Hai un chan tamén, pero bueno. Chan, Eso. café soluble. No voltas co prato. A min gustame moito, sei que non é moi bo, pero gustame o sabor do café soluble. E Xulio Mato vai no implementar. Mira nunha como empeza a recender isto, eh? Non me dixache, cava. Bueno, porque empezou a recender. Vale. ¿no? Nunha receita que vai ser de cor rosa. Vai ser precioso. Vai ser rosa. Exactamente. Como un arco de vella, como un arco de vella bonito. No, Leva no. rosa o arco de vella. O arco da bella, No, non sei, non leva rosa, non creo. sei. Vale. Non sei, pero vamos a ir adelantando igual. un pouco de chollo. Vale, dalle. Mira, onde está este... Vale, mentras tanto vou recordar á xente da casa que nos pode chamar ao 664-483-419 se é o teléfono da Voltas co Prato para que? Para comentar, preguntar o que queirades. Se hai algunha parte da salsa de xoanqui, do rebozado de Xulio Mato que non sabedes, preguntade no teléfono e recordade que repartimos cartiños como todas as tardes, 50 euros dunha vez e 50 outra. E teño aquí o libro da Voltas co Prato. Por qué? Por qué, Xulio? Porque hai un sorteo. Porque estamos de sorteo no Voltas co Prato. Sí, estamos na semana do amor, na semana de San Valentín, na semana do Entroido. Entón vamos sortear un libro. Tedes que enviarnos as vosas fotos do amor ao noso Instagram, vale? O amor pode ser a calquera cousa. Podes, que sei, podes ter amor. Ah, que nos envían cousas. Mira. Yolanda, Eva María co seu conciño, mira. Yaiza coa súa avoa. Eladio comigo, que son o seu amor. Eladio comigo, bueno, igual o programa. Pero Eladio con nós, que estivo aquí un día, bueno, pois iso. Mira que guapo estás con esa camisa. Enviádenos fotos do amor, vale, que é o que queremos recibir no Voltas co Prato. Por favor, @Voltas co Prato e sorteamos o libro o vendres, dentro de 2 días. O tema. O tema. Mira, as pieles xa empezan a... Ves? Como empezan a doblarse xa. Ah, sí. Entón vámonos triturar xa. Está rica, sí. Xa apaguei o lume, entón temos a pementa, vamos a botar o orego aí, Hola. Isto é moi raro, e vamos a botar tamén o café. É un pouco raro. Un poquinho de café. É un pouco raro, pero é unha receita super genial, xa Sí. verás. Mira, simplemente que atempere un poquinho para coller eses aromas, e agora que vamos a facer é moelo. Podemos utilizar tamén un molinillo de café, Si quixeres. se quixéramos. Vale, Pero muerto. mira como cheira, mira como cambiou o aroma. Sí que oh. Verdad? Oh, pero é como unha mezcla... É unha mezcla, Unha mezcla superchula, estrambólica. É unha mezcla estrambólica. No, Entón, isto mola, vámoslo triturar. mola. Isto vámoslo triturar, e o que vamos facer despois é, con isto, adobar o noso polo. Vale, dixo unha directora, estou lle pedindo a Xulio que acelere. Sí, xa mo dixo. Vale, dixo ti tamén. Despois dime, espera, ahora acelera. Aí está Xulio Mato moendo. Vale, Dame ahora isto caña. que vamos a facer é, vámonos reservar aquí, vale? Buah, que ben ulen, que A ver, pasada. adubo moi aromático de Xulio. Que ulen unha pasada. Ule moitísimo. Ulen unha pasada. Venga, Muitísimo, entón vamos a ir capa e Vale. tuga. Vamos Por a ir onde uns deixa? guantes, porque vamos a traballar a carne moracha. Voy a cortar uns filetiños finos, vale? Vale, podo ir con Xonqui. Por favor. Veña, Xonqui me sei. avanzo. Xonqui me sei, dixo que ia facer unhas as sinxelas, pero as mellores as da historia, da Sí, humanidade. mira. Veña, que teño que avanzar, que senón collemo toro. Vale. Claro, que o pesto en papaso. Vale. Mira, Fariña. fariña que teño aquí, fariña de trigo. Vale. Un poquinho de en pó de... Allo en pó. Jengibre en pó e un poquinho Pemento. de pemento. Doce Que moinho, vai todo a, pa dentro. a mitad e a mitad. Un poquinho de ourego e un chisquiño de sal. Vale. Todo para dentro, aí. 5 especies. O sea, tamén 5 especies tampouco, é moi naturais, Vale. Mesturamos un poquinho, cargamos con un ovo, Ajá. vai dar máis textura, e ahora con leite. A ser posible, moi fría. Moi fría, Sí. por que? Para que mestura mellor. O sea, intégrase mellor. Efectivamente, Vale. efectivamente. Ahora, según vai pedindo, ya vamos botando, ves, pero vamos aí, sin máis, xa está.
quitamos, e na que queda un grumiño pequeniño tampouco pasa nada, sabes? A ver, aquí en Galicia somos moi fans das as, non, das aliñas. E da jaliña. Sí. Vin, por certo, en Berín, disfraces de xente moi chulos sobre o confinamento das jaliñas. Sí. Sí. Ah, bueno, Moi porque chulo. claro, xa incita xa a Claro, disfrazarse. incita. Xan, que vas mangao. Sí, porque teño que prepararlas Vale. e que vaya collendo un poquinho de sabor. Xan que misturou todo e agora está metendo as as. Claro. E agora o ideal é que este unhas 3-4 horas na neveira. Vale, que non é problema, vamos a facer igual, vai quedar ben igual, pero oye, na casa, pois eso. 3-4 horillas na neveira, pois vai quedar ben. As patacas botei a fritir, pero non explico nada porque fritir unha pataca con unha pouquiña especia, entón xa me adiantei. Parece ben. Sí, o que te vexote un pouco entre tranquilo Sí. e apurado. No, sí. Sí. Bueno. O sea, como que vas ben, pero... ben. A ver, un taburete alto. Que che falta un pouco de salsa na vida. Vamos, un pouco de salsa na vida. Por qué, señores e señores? Porque hai cambio de cociñas. Xulio Mato, Xoan Camixeiras, teñen que cambiar as cociñas agora mesmo. Cambio de cociñas. Levanta a mão, Xoan. Sí. Sí, veña. Xulio Mato. Xoan Camixeiras. Como cambio de Vamos cociña? explicar a dinámica para a xente que está na casa. Subimos as luces para a xente que está na casa. Sabedes que xa fíamos máis veces. Agora Xoan que ten que facer a receita de Xulio Mato e Xulio Mato ten que facer... Xa, claro, ese é o tema. Que non te quedaches con ela. Cabrón, tío. Ese é o tema. Podei explicar? Que intentes facer. Varlle poder axudar un pouquiño, pero de momento ponte a traballar. Vale. Xoanqui vai facer a receita de Xulio, Xulio Mato vai facer a receita de Xoanqui. E ainda por riba teñen pouco tempo. E van moi de chulos. Ah, sí, sabe. Facemos todo, somos maravillosos, geniais. Pois veña! Isto ten maicena xa? Eso, a ver, echeo pistas, dame a mí, a maicena é para rebozar despois. Pero paso por aquí e despois paso pola maicena. Non, ahora pasas pola maicena. Isto pola maicena. Efectivamente. Vale. Veña, e ahora que fa juego aquí? Mira, quítame. Tes aí unha parte das especies. Sí, vale. Sal, comiño e Vale, pimento esto doce para molido. aquí, para o Eso pollo. Para aí, Vale. con dúas destas reladas. Vale. Por este lado. Vale, oído. Vale. Veña, que máis? Que vai vai llevando a eso. Isto de aquí é o moado, non? Eso é o adobo. Non lle botes todo o comiño, Non, coño, pero bueno. Bueno, sí. Vale. Aquí xa tengo isto vai relado, aquí parte das especies, me dixo, vai para dentro. Mira, vai para dentro. Aí está. Ai, Dios mío, están as señoras no público toleando porque está facendo Xoanqui. Por agora vou ben, por Ai, agora Dios vou ben. mío. Ai, Dios mío. E aí tes que relar dúas remolachas tamén, Xoanqui? Relar dúas remolachas, que vai lle dar acidez, non te preocupes, xa verás. Tes abaixo guantes. Oye, pois, ule ben. Non, claro que ule ben. Oye, neno. Claro, ule ben. Está degustando. Botoulle todo a Eito aí, a monte, o que me dixo. Vale. Ben, O único ben. que non lle botou todo foi o Tiramos. comiño porque Xulio lle dixo, non botes todo. Porque se non botaba. Oye, eche dixo as especies, todo pesado. Non tens problema, oiche? Él ten que botar todo. Amigo Ocho. Vale, creo que chegou o momento de que veña a Isto é a convidada. barbacoa, casera. Sí. E o quechu. Aí, non o ves. No, Diante por de eso ti. digo, o quechu é casero tamén. O quecho tamén é caseiro, sí, o fixen onte. Va, jeta. Sí. Chegou o Va, momento jeta. de que veña a nosa convidada e que vexe esta desfeita que temos hoxe nas cociñas do A Voltas co Prato. Recibimos cun aplauso a Miluca de Bueu, un aplauso para ela. Hola, Miluca. Que tal, como estás? Moi ben. Vamos, parece que hubo... É que acaban de pasar cousas neste programa. Estaba aquí escoitando. Estaba escoitando. Acaban de pasar cousas, entonces ahora hai nervios aquí, eh? Hai nervios. Hai tensión, sí. No, pero no, eu estou tranquilo, Sí, Yo creo que vou mellorar. Claro, estás tranquilo porque dixes, vamos todo. Ten la receta chupada aí. A ver, arrímate aquí porque Xoanqui, Mira, atención, no, atención a estamos- isto. Xoanqui vai explicar a receita de Xulio. Acabamos de adobar con un pouquiño de comiño, un pouquiño de pemento doce, orego, café, café, sí, un pouquiño de café. De feito, mira, xa verás, me da aquí un fuciño un pouquiño, xa verás que aquí ten un aroma aí tostado que se nota o café moi rico. Sí. E agora Xa remolacha. relamos Que remolacha. pequena, digo. Son pequenas, Son pequenas, sí que son pequenas. Aquí colles os dedos, por eso os dedos. A ver como van os dedos. Esto é que se supón que vai a tintar todo, que debería tintar todo. Inclusive as miñas mans, durante 3 días. Que se collen unhas luvas. Está relando. Que ademais as trouxe no bolsillo, no peto, teño no peto as luvas. Está relando polo gordo, Eu dixeche polo fino. Non Polo fino non vai. lle puxeches moi boa cara á receita, eh? Sí, sí. Eu penso que xa verás, non tes unha culler? Sí, tes que, ya verás, tes que confiar, tes que... Xa verás como isto... É igual isto. Vai collendo cor, para.
Pues Vale, non que máis ten bastante. aquí? Non ten un huevo, non ten nada. Aí hai huevo. Non ten nada. Aquí ten un huevo, que pasa que con isto iba a facer a tempura, penso, non? Sí, moi ben, Esto, moi ben. Entón, o huevo a ver, non- non é para aquí. para a xente, Eso, rosa non é, para a xente que eso non aí. está escoitando ou vendo na casa, isto en algún momento pensamos que era boa idea. Non, é boa idea. Non te sal. Nalgún momento da nosa vida, da nosa existencia como programa, dixemos, ostra, que chulo sería cambiar a Xoan que máis a Xulio. Ideaza. Sí. Unha ideaza, sí. Aí está. Un pouquinho máis de sal. Miluca, vamos a deixar a Xoan aquí, porque... Bueno, que che parece? O lo vai ben, non? Vai ben, vai A ver, ben, o arome de máis. Sí, sí, Ande, cheiro pues, ben. Vale, vámonos, Miluca, vámonos con Xulio. Non teño, ves? Hola, Miluca, benvida. Que- Aquí, Miluca, aquí. Vale. Pois mira, eu teño aquí, teño que defender a receita de Xoanqui. As Que mira, salitas temos de aquí polo. un rebozado, vouche enseñar. Xoan que está falando el solo consigo mismo, Temos aquí xa unhas alitas en esta tempura, vale? Que sí que é certo que ten algún grumo, pero Xoanqui quere así. Entón, vamos a deixar así. Mira, temos alitas a parte da punta Sí. e a outra parte máis gorda fixolle un corteciño, porque mira que detallista, para que Sí. se nos cociñe ben. Vale, aquí temos unhas patacas adobadas tamén facéndose. Entón, para que queden crocantes, estámolas pasando. O sea, xa estiña ela aquí na súa tempura, pasámolas por maicena e fritímolas, para que nos queden crocantes, E vale? que máis vas facer? Despois vou facer unha salsa barbacoa caseira. Bueno, cas cousas que ten aí, que entendo que ten soya, salsa perrins, ketchup, creo que vinagre, mel, unha salsa picante. Gusta o picante? Dulce, el pimentón dulce, el picante no. O picante non, pois o picante non lle vamos a botar porque como a receita estou facendo eu, non lle vou a botar. Entón vou facer unha barbacoa que non pique, vale? Bueno. Xoanqui, recomendo que lle vai botar unha salsa riracha tamén que non lle bote. Vale, oído. Estou collendo, estou unha antena, cambio. Miluca, eu sei que isto non é o que esperabas. Non é o que esperabas, Nin pero nós. nin eles tampouco. Teñen que coller un pouco máis de color, non? Sí. Non te preocupes que van a quedar doraditas, crujientitas E as patatas? e ben pasadiñas, verdad? As patacas teñan só 5 solo para que se vaya facendo despaciño. Pero bueno, Miluca, a vida é dura como o coño toda verdura. Así que tes que dicirme cal das dúas visto que biches crees que che vai gustar máis. Home, por gustar, gustanme moitas alitas de polo. Ah, eres máis de alitas que de Sí, peituga. sí, sí. O sea, mini Pero punto. ahora hai que probar despois. Mini punto pa Xulio que en realidad sería pa Xoanqui. Moi ben. Sí, pero é pa Xulio. Pero é pa Xulio, é pa Xulio. Bueno, por vas ter que ir pensar aí a zona de sufridos e despois chamamos, te vale? Moi ben. Un aplauso para Miluca, que está con nós na Voltas Copratas de Visión de Galicia. Ben de bueu. Bueno, se queremos facervos a pregunta do millón. Tedes clara a diferenza entre empanar e rebozar? Sabemos que hai dúbidas, por iso, vos darlle unha volta. O obxectivo destas dúas preparacións é similar. En ambos casos envolves o alimento cunha capa de algo que lle chega a sabor e textura. No caso dos rebozados, a mistura adoita ser líquida e case sempre pasamos primeiro por fariña e despois por auga, leite ou cervexa, aínda que hai variantes máis elaboradas. Rebozados famosos serían, por exemplo, os das luras á romana. E que define aos empanados? Pois son os que, ademais de todo o anterior, achegan tamén pan relado. Así é como protexemos un recheo delicado durante unha fritura, evitando que se perdan líquidos. E cal é o resultado? Pois un contraste intensísimo entre o interior e o exterior. Pensade nas croquetas, a milanesa ou os cachopos. E se queredes saber máis, consultade como sempre @voltas co prato. A cociña é a nosa paixón. Vamos ver como vai Xoanqui Ameixeiras, porque o pobre estaba sufrindo un pouco coa receita de Xulio, non sei como irá agora. Que tal, meu amigo? Perfecto. Sí. Sí. Estás ben agora? Sí. No, non está ben. Sí, sí, no, que faltame... ¿Dónde está? Que me... Aí o redador, me caches en Santito. Onde botas? Paso. Non uses remolacha. Levaron. Sin nada. Claro, sin remolacha. Ah, está dicindo o público, está chivando o público que che levaron o relador. Ai, non pasa nada, non A pasa ver se nada, podemos vai ter o sin relador de Xoanqui. Pobre Xoanqui. Estaba fritindo por facer unha proba, pero en realidade non é así. Explico. En realidade, hai que... Vou facer unhas pechugas á plancha. Claro, estou Á plancha facendo... con un poquinho de aceite. Efectivamente. Un pouco de aceite. Mira, pa, están as peitugas No, enteras. escoita. En realidade Sabe non é... aceite rosa, Claro. Xulio acaba de facer... Esto é para aromatizar o aceite. Xulio acaba de facer un xesto... Espera. Me presino. Moi, claro, moi de patrón, que acabas de facer a ver isto. Claro, porque faltaba yo rebozado. Claro. Fariña, almohado, fariña. Mira, algo máis que queres decir algo No, máis nada para que máis. non a listo. Listo, Boa sorte, boa ella. sorte. Boa sorte. Ai, Xoanqui. Ai, Vale, vale. mira,
A cociña é crear, é creación. Hombre, ahora mismo estou creando... Nunca mellor dito, agora mesmo estás creando. Que che parece a receita, a túa creación? Parece ben, parece moi ben. Sí. Sinxela. Así de súpeto. E aire, ben. Xoanqui está un pouco máis afectado que Xulio, porque Xoanqui creo que é a primeira vez que sofres isto, Un non? desafío, sí, O de cambio de que ademais cociñas. colleume, vamos, que nin de coño esperar, pero bueno, Pues non mira. pasa nada, non te preocupes. Non pasa nada. Non pasa nada. Entón, ahora, vamos a botar isto aquí, así, Vale. no amoado que xa o temos. Vale, bótalo todo. Claro, isto vimos a retirar. Vas retirar xa isto que tes aquí? Sí, isto está feito, porque Por si acaso. Isto era para aromatizar. Por si acaso. Ya está marcado, sí. Espera. Aí vai. Eu non lle escoitei o de crocante. A ver, quedan bonitas, Esa vez sabe mellor. Quedan bonitas. Encharcadas en aceite, pero bonitas. No. A ver, ao final tampouco. Bueno, home, está chorreando aceite. Pero, espera un pouquiño. Vale. Mentres tanto, Claro. vamos coa pregunta de concurso para a xente que está na casa. Que hortaliza usan os cociñeiros, neste caso Xoanqui e Meixeiras, no rebozado das súas peitugas? Que hortaliza utilizades? A remolacha. Esas mini remolachas que vedes aí que é o que lle dá ese color viño máis ben, non máis que rosa, un color así un pouco viño. Bueno, é bonito. 664-4834, un novo chamado, unha volta escoprato. Aquí está o controlador Xulio Mato, chamade. curiosidade por ver como queda, que eu tampouco sei como queda. 50 euros en show, vale. Que hortaliza utiliza? Ahora, compi. Xoanqui e Meixeiras, que hortaliza? Remolacha. Remolacha. Chamade, 50 euriños que podes levar para a casa. Sube máis, sí. Isto Aí está sendo... Esto é tremendo, ai, Dios mío. Non me rindo, ha de estar mellor, Hei de A ver, fallar. o bonito da cociña é improvisar. O único que me falta, sal, onde tes a sal? Colleches a Aí, jorda. que esa sal? Te la idean? Sí, home, usei esa, pero non é mellor fina. Que é unha fina. É a sal que pide a receta. Ah, vale. Sal en escamas. Pero eso para despois, mollo. Se non colle ben. Home, debate estamos... Llevo de barro No, despois. debate estamos creando, porque está o jaliñeiro alborotado. Sí. Está... Claro, a ver, a receita non se sigue ao pé da letra. Sí, A receita non se sigue ao pé da letra. Estaba Pois aquí. non estamos inventando, facendo o programa. Mima. Eu uso a que manda a receita sempre, Digo, señora, parece filete de anchoas. Pois ule moi ben. Que queres que vos diga? A min gusta, Bueno, a ver, fúchele encarrilando bastante ben, porque ule moi ben, Sí, está Ule moi ben. Con todo romántico e tal. Outra cousa, Home, non quede serro... Bueno, sí que queda ben tamén. Outra cousa é se vamos sobrevivir ao probal. Eso é xa... Xa me pa sei, despois. malo será. Pa despois, vamos con iso. Eu teño confianza, mira, pai, que virguería de receita. Home, mira, ves, isto é usar o sentido común, Ti Xoanqui. tamén podes te queixar, Elo. Porque a que che dixo ti, Xoanqui, é moito máis fácil. Bueno, pero eu vou facer... Men, nin punto comparativo. Eu vou facer unha salsa barbacoa caseira ahora, Sí, claro, como é tan difícil, fixeches 300.000. Pero bueno, as Mólame cousas son moito así. o rebozado. Son alitas, mira que rebozado ten. Sí, o rebozado gusta moito, me parece desta cadea tan famosa, verdad? Sí, verdad, de fry, que fraen. Que frying chickens. Que frying o chicken. Que frying chickens, Bueno, sí, pues exactamente. eso, mira, vou limpar un pouco aquí porque isto parece... Vai nos chamar o teu colega. Uxío, sí. Uxío. Mira, vamos quitar isto xa de aquí, non vou facer máis. Porque aquí xa temos unhas poucas, temos a tixola chea tamén, mira, vamos sacar esta. E xa están crocantes. Mira, quero a ver se se escoita. A ver se se escoita, vou arrimar aí. Oise. Non sei se escoita... Non sei, como está o galiñeiro revolucionado. Eu non escoito nada, pero bueno. É igual. Para que anote a xente da casa, tedes por aí todos os ingredientes e a forma de proceder co rebozado, vale? Xenxibre, un montón de cousas, un montón de cousas. Porque non sabes o resto. Claro, non sei o resto porque eu estaba pendiente das miñas. Claro. Mira todo o que tiña ali, maicena, leite, sal, Buah, pero alitas. pediuche unha cousa, quedan moi chulas. Quedan moi chulas, moi Quedan moi crocantes. chulas. E a pataca, mira, xa casa temos doradinha tamén. Veña, vente pa aquí que vamos a facer a... Vamos fazer o ketchup, O veña. ketchup, mira, o ketchup xa o temos. Vamos a facer as... Bueno, perdón, o ketchup, salsa Por aquí barbacoa. entendo que temos soya Espera. e Worcestershire. Espera. Vamos repartir cartas, vale? Va, E seguimos. ao final non famos E salsa, seguimos. sabes? Hola, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Hola, Manuela. Manuela, ¿de dónde? Cabana de Bergantiños. Ay, qué bonito a Cabana. Precioso. Encántame Cabana de Bergantiños, Manuela. Moito Manuela? Tamén. Sí, zona moi boa. Mira unha cousa, cá, temos aquí un cambio de cociña, non sei se te estiveches fixando nas receitas. Xa vi. Oxe liaches. Que graciosos son, Hoxe liámola un pouco, Son sí. simpáticos.
Xoanqui está enfadadísimo. Xoanqui, estás facendo... É que vamos a ver que iso Estás facendo un rosmón, Va ver, no. Estás facendo... O sano... Hinchis con peito, así, con esa pensamos, sabes revés. que estás moi rosmón, Falta fai. Teño os dereitos xa. Veña, Manuel, por 50 euriños dime que hortaliza utiliza Xoanqui na receita de Xulio para o rebozado das peitugas. Remolacha. Moi ben, un aplauso, que leva os 50 euriños, marchan para Cabana de Bergantiños, exactamente. Unha cousa... Saludos a Julio, Begoña, a todos. Moitas gracias, moitas gracias. Mira unha cousa, Manuela, que che parecen as recetas? Cal che gusta máis das dúas? A da remolacha que antiinflamatoria. Home, non ten color, Pero que verdad? distí se está facendo el? Pero é a miña receita. Vale, tens razón. Claro. Sí, pero ben, deixamos moi Ora, ben. milla, eu te vi unha reviravolta. Sí, home. É dicir, melloreina. Además, de verdad. Xa fixo o que tiña que facer el. Manuela, un bico moi grande, gracias por chamar. Igualmente. Hasta luego, chao, Vale, chao. gracias. Parabéns polos 50 euros. Chao, chao. Veña, vamos co barbacoa. Home, digo eu. Veña. Isto que é viño ou que? Iso é coñá. Coñá? Sí. É buenazo, que cheira a coñá. Cheira a coñá que... Oi, digo, en serio, que coñá. Salsa Perrins. Soya, mostaza. Salsa picante que non vamos a botar, porque xa ten un pouco picante. Mel. E o ketchup. O sea, o que é unha barbacoa. Efectivamente. Por lo que sea, ¿no? E botei un pouco de pimenta. A barbacoa se pode mercar, pero ten máis chistes sempre se a facemos na casa, joa. Vamos a O mesturar isto un ketchup pouco. non lle vas botar? Sí, vou, pero vou disolver un pouco o mel. É unha pregunta, isto canto aguanta na neveira? Se o metes na neveira, feito? Mira, eu estas cousas que hai que andar abrindo botes, eu daría como moito 48 horas. Vale. Vale? Perdón, No, bueno, eu daríalle. Perdón, é que mo dixetes como que animalada acabas Mira, de dicir. hai maionesas industriais que incluso che poñen, despois de aberto, aguanta 3 meses. Vale, pois come a ti. Eso, o fabricante. Sí, come a ti. Claro, porque Come a eu... ti. As cousas hai que ter moito cuidado. Cando estemos abertas, rompemos cadenas de frío. Mira que pintaza. Isto, botaremos un poquinho de pimienta tamén, Eso foi o que dixo ele, é que non escoito. E a xusta de sal. E a xusto de sal. A xusto de sal, sí, chef. Repito, chu. Aí está. Ala. Listo. Non lle vou botar máis porque ten soya, ten perrins e xa ten só sal. Mira que salsa barbacoa me saleu con 4 cousiñas que me deixou aí Xoanqui. Moi ben, pois vamos con Xoanqui Meixeiras, veña. A ver como vai el. Nada, eu estou rematando xa. Queres que me persine eu tamén como Mira. E crocante, mira iso, Como está quedando? Crocante, está quedando saboroso, está sí, quedando ¿no? perfecto. Está quedando ben. Está quedando como ten que quedar. Mira, receita gañadora. Fixadevos a diferenza entre as que pasou antes, que son as que estades vendo á esquerda das vosas pantallas, e a que pasou despois, que é a dereita, que leva ese rebozado. Buah, a diferenza é notable, É notable. A ver, as dúas son bonitas, as dúas. Sí. Unha leva fariña, outra non. Pero con rebozado moito millor. Con rebozado, queda aí o crunchy ese chulo. Claro. Pero Ten Vale. boa pinta, Xoanqui, moi boa Sí, pinta. quero que saibas que as túas as iban quedar moi chulas. Iban quedar moi Están bonitas. quedando chulas tamén, non? Están quedando chulas, Xeme, pues. sí, Eu confío en Xulio. Confío en joder. Xulio. Xeme, sí. Gracias, Xoanqui. Vamos co Miluca de Boa. Veña, vamos co público de Voltes co Prato. Que me sube el Mira, colesterol, mira. mi amorcito, me sube el colesterol. Raquel, que che parece? Es que me sube el colesterol. Desastre, verdad? Desastre. De verdad, Anda por aí Juan tamén, bueno, está aí, mira, David Zamor. Está todo o mundo. E a mí non me puxeron, pero de verdad, Pero isto que é, de verdad. Como estás? Muy bien, Sí, sí. Sentada. pero está ben. E ti tamén, Está non? ben, estou sentado, estou encantado. Mira, aí estás vendo os dous rebozados, o de Xoanqui por unha banda, o de Xulio, aí á dereita. Claro, agora está moito mellor do que estaban cando entraches ti. Ya. Está moito mellor. Non sei, Miluca, se che cambiou un pouco a perspectiva. Hombre, eu antes dixen alitas, pero Claro. bueno, ahora teño que probar a mirar, a ver cal das dúas. Vaite Non? saber. Se E se che parece. gusta máis a peituga, Pois votarei por a pechuga. pois pareceme moi ben. Vamos ver a Xoanqui. Vamos. Veña, vamos para lá. Dámoslle un aplauso a Miluca que está con nós. Na volta a Prato Televisión de Galicia. Ben de bueno. Ela é experta, di. Está, ponte por aquí, por favor, pegadiña a Xoanqui. Están dicindo que és experta. Nací en un bar. Naciste nun bar. Entón, xa está. Que Non antes hai nada nacías que en decir. a casa. Entón, xa, Encima do bar. Xoanqui empratando, Afrianos, encima do bar naceu Miluca. Veremos se Miluca era máis de comer a tapa ou beber o viño no bar. Non. A ver,
O viño... A ver, o Ser viño fillo non. de tarbineiros que non me gusta o viño. Ah, pues mira ti. Ni o champán, ni a cerveza. Ai, Dios Nada, mío. nada. Que vida tamén, Pero bueno, pero mira que corpo, sin Que viño. corpazo, home. Sin viño. sin Vamos a dar un alcohol. aplauso a Xoanca Meixeres, que fixe un traballo espectacular. Pasou no mal, sufriu no, pero aí está don Xoanca Meixeres coa súa receita. Vamos con Xuli. Déjame, Luca. A ver si me deixo un pouquiño de ceboliño ese home. A ver un pouco de cebolín. Un pouquiño, si pode ser. Pero non tes na receta. Me diga, non o teño porque son cosas miñas. Xulio Mato, que ben che quedaron, eh? Mira que ben me quedaron. Home, claro, non eran as túas. Que están super crocantes, mira, están super crocantes. Ole, ¿ves? qué rico. Riñas por dentro, están Wow. de maravilla. E as pataquiñas tamén crocantiñas e a barbacoa, vamos. Pero como? Con que acompañas? Barbacoa. Pregunta de concurso, con que salsa acompaña Xulio Mato as súas as? Barbacoa. Barbacoa, 664 As. 664 48 34 9 50 euros en xogo e tamén lle temos que dar un aplauso, aínda que fose máis fácil. Pero que non era máis Xulio fácil, Mato, tío, veña, un salsa. aplauso para él. Moitas gracias. Moi ben. Vamos para lá, Miluca, veña. Vamos a probar. Aí á dereita, ponte no cabeceiro da mesa. Ostras, Miluca, aquí estás ben, aquí estás ben. Miluca pensaba que iba a probar dúas receitas controladas, preparadas polos cociñeiros. Pero claro, que rebozar era moi fácil. Sí, sí. Rebozar era, bueno, pues vale, rebozar algo. Pero Entón, leva moitas cousas. trampeamos un pouco. Facer a salsa e todo. cando queiras, Miluca, podes ir probando as dúas receitas e recordamos a xente da casa que son 50 eurillos en xogo. Ves? E xa nos están chamando. E imos ir a Porto do Son, eh? Que terra, que terra. Boa terra. Que terra. E mellor xente. Que xente. Mira que botei aí un veráns, eh? Vale, Sí. Pero ti non tes tantos veráns para estar tantos en Lugo, tantos en Porto do Sol. Bueno, porque botei uns cantos traballando nos campamentos da Xunta en Virxe de Loreto. Ana, que tal? Boa tarde. Hola, buenas. Como estás? Pues que Muy bien. A ver, non sei que che parece a desfeita que fixamos aquí. No sé, tienen muy buena pinta las dos. Bueno, eso está ben. Eso é un mini punto. Menos mal. Eso é un Sí, sí. mini punto para nós, exactamente. Eso xa nos chega. Vale, veña, Ana, por 50 euriños, dime con que salsa acompaña Xulio Mato as súas as de polo. Salsa barbacoa. Moi ben, un aplauso para Ana, que leva os 50 euros. Van para Porto do Son. Ana, mandamosche un bico xigantesco enorme, xa sabes que cando queiras podes vir, vale? Gracias. Veña, ata loguiño, 50 Chao, euriños, que hasta van para luego. Porto do Son. E Miluca anda aquí, dalle que dalle, e tumba e dalle. Está probando. Hombre, mira. E imos mira alá. que combinación. Carajo, como lle dá a pataca tamén, eh? Vamos alá. Miluca. Erroulle unha señora. Carallo, como se pon. Miluca, despois de probar... Unha xa de va co autobús. Quen gañou voltas co prato o día de hoxe? Xulio Mato, coas as de Xoanca Meixeiras. Aí está. Bueno, en realidad podemos dicir que gañaron os dous, non? Porque a receita era dun e a cociña era outro. Señoras, señores, vamos, marchamos. Queden coa actualidade co Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas como sempre. No voltas co prato de Televisión de Galicia e ás 10 da noite a penalti na Radio Galega. Chao. Mua.